A ministra para a Transición Ecolóxica visitaba onte a cidade de Pontevedra, acompañada por cargos e candidatos do Partido Socialista e cun paseo polo Lérez. Teresa Rivera amosaba o seu apoio á estratexia Pontevedra Flúe, deseñada polos socialistas no mandato pasado. Pontevedra Flúe, busquemos cómo hacerlo. Estamos dispuestos, tenemos las partidas presupuestarias y queremos hacerlo con el Ayuntamiento de Pontevedra. Hoxe o alcalde recolleu esta luva. Miguel Anxo Fernández Lores anunciou que xa lle pediu a Rivera unha reunión para concretar esta oferta de colaboración. Recordarlle que temos moitos temas pendentes do seu ministerio para resolver en esta cidade, expresamente o tema de Mollabá, o tema da desafectación do terreno marítimo terrestres, o tema do segundo tramo do Paseo Marín, tamén a xunqueira de Ponte Sampaio e a xunqueira da Gándara, onde hai ocupación por parte de distintos ministerios dun espacio de dominio público. Fernández Lores insistiu en que este encontro debe concretarse canto antes. Non ocultou as súas reticencias a que esta mantendida do Goberno do Estado poida estar enmarcada na campaña das eleccións á Xunta de Galicia do vindeiro 18 de febreiro. Decirlle que temos interés en que todas eses boas palabras e compromisos se concreten, e para iso lle pido unha entrevista que esperemos que sea con certa brevedade, senón vamos a entender que é un tema únicamente electoral, porque sale sempre nas campañas como Guadiana, non? O rexedor recordou que a día de hoxe non consta na alcaldía ningún compromiso formal do Ministerio coa estratexia Pontevedra Flúe.